Pois gracias a este acordo que hubo entre o equipo de goberno da Diputación e o Grupo Socialista, pois saliu adiante o Plan Cooperou. E dentro do Plan Cooperou nós temos unha cantidad de dinheiro importante. E unha parte del, 120.000 euros, van a vir para asfaltar a carretera de Vences, que é onde estamos en este momento, que se fará no mes de octubre. O resto das obras fixémolo con cargo ao Concello. Tamén vamos a facer a asfaltar o acceso ao polígono, que vamos a ver agora, donde as obras de infraestructuras e todo eso fixos o Concello, pero tamén o asfalto vai con cargo á Diputación por valor de 85 por un lado e 48 por outro. Despois tamén temos a axuda ao conservatorio, 40.000 euros, e agora ainda queda unha de 39.000 euros que tamén vai ser asfalto na carretera do acceso de Vilela ao hospital. É un trozo que falta ali por asfaltar. Como novedad, pois, veu moi ben, pois este ano é unha axuda que espero que se manteña todos os anos para contalo como ingreso corriente, e xunto con outras axudas que hubo do Estado, pois podenos permitir a nós, aparte de facer cousas, tamén sanear muchísimo o que é a nosa hacienda da pública, por decirlo de alguna maneira.